Jesús Olmedo, Nerea Garmendia, Carlos Blanco, van a pasar por Noia ese fin de semana, pues una serie de, va a haber una serie de actividades que no se van a centrar solo en un fin de semana, ¿no? O cual vaya a ser un valor añadido a todo esto. Un poco para completar la información de, que el concejero acaba de decir, que se refería un poco que o grosso do festival, ¿no? Que son que o 29, 30, 1 e 2, o 29 serán as curtas comarcais, o 30, 1 e 2 a excepción oficial. Decirvos que bueno, que a mostra empeza o lunes, o lunes 26, e que bueno, que se vai a empezar coa presentación da película O Apóstolo. Vai haber unha presentación aquí na Sociedade de Liceo. Dicir que tamén todas as actividades que se van, que se encadran dentro da mostra son actividades gratuitas e abertas para todo o público, que pode ver cualquier persoa, se asocia ou non asocia do liceo, pode asistir de forma gratuita tamén a calquera das seccións que vai haber. Eu vos explicar un pouco o que é de referente ás cultas e tamén as proxeccións. Logo temos a dos compañeros, a Luis Avilés, que é director e cine e colaborador con a mostra, e Pablo Arruti, que tamén está connosco, que vos poderán explicar se tenes alguna dúbida tamén sobre unha acción que se vai llevar a cabo nas actividades paralelas, que vai a ser a presentación de documentais e a presentación de series web e actividades audiovisuais que están sendo ahora novedosas na página web. Pois eso, dicir que o lunes ás 20:30 horas na Sociedade de Liceo e ca mostra de curtametraxe de Vila de Noia se vai a presentar O Apóstolo, unha película que está ahora mesmo de moda, acaba ahora mesmo de gañar un premio en Marsella. Ten moitos premios, é galega, 100% galega, e bueno, penso que é unha cousa moi importante para a mostra e sobre todo para o mundo audiovisual no IES. E se vos parece, pues bueno, martes, mércoles, xoves hai outros tipos de actividades antes do que a posición das curtas en sí, que se queres, pues tamén podes falar delas, pero eu pasaría a palabra a Luis Avilés e a Paula para que nos expliquen o tema das series web e dos documentais.